el dolor. Ellos no pudieron asistir porque están en ausencia. Asterista, Cipriano, la norte de la querida Sardinia. Porque este ano dice a Sardinia que é de secano, entonces que non quere máis auga. Por expreso favor da familia vai ser unha ceremonia íntima, o sea que se pide por favor que non asista naide, vale? Solamente o señor cura e o señor obispo. Agora o leal hasta co corpo guante. Moitas gracias. E a todo que ve, adiós a todo. Corazón.